GDR UTM, o Grupo de Desenvolvemento Rural Ulla Tambre Mandeo, axúdache a investir no rural. Facilita a colaboración e cooperación de todos os axentes socioeconómicos do territorio e contribúe á posta en valor dos nosos recursos. O GDR é unha asociación sen ánimo de lucro formada por concellos, sociedades agrarias, cooperativas, asociacións e outras entidades dos 10 concellos que abrangue. O seu objetivo é contribuir ao desenvolvemento rural a través da xestión do programa líder e da promoción territorial, creando e ampliando negocios ou apoiando aquelas iniciativas de tipo non productivo na procura dunha mellora da calidade de vida da poboación e da valorización do territorio. Para dar a coñecer o seu labor e amosar a beleza da súa contorna, o GDR organiza esta viaxe na que descubrir os proxectos afins nos 10 concellos e presenta esta documental na que os nenos serán os protagonistas e eles mesmos serán quen nos conten a súa experiencia. Porque así podían subir a xente inválida. Antes de que houbera o autobús, mi abuela non iba a ningún sitio porque non tinha en que transportar. Os castiñeros máis pequenos tiñan un ano e tiñan que chegar a xente a 7 anos para ser os máis grandes. O máis simpático do día foi poñerlle o nombre aos castiñeros. No. E o meu castiñeiro chamei-lle Morrido. Me xunxe. Eu chamei Hugo por ser o meu primo que naceu antes. Gostou-nos muito. Vamos a ver os ordenadores novos que tenho. Escrevimos. Gostou-nos muito escrever nos ordenadores. Levaram-nos
fomos a un sitio donde se chama Centro Tecnológico. Con un río pequeño para estudar os embalses e todo, a analizar as augas dos ríos para facer probas. A mí me parece moi interesante. A mí o que máis me gustou foi da maquinaria. A mí o máis que gustou foi subir aos tractores. Despois deixaronnos subir nos a eles. Falamos con a emisora. Escoitaronnos os outros tractores. E tamén dimos de voltas ao volante. Fomos a unha granxa de galiñas. Fomos a poñer os huevos das galiñas. Tomamos cuñamos. Non, a poñeros nunha caixa, pero fría. Os ovos metían nunhas caixas e levábamos o camión. E despois entramos onde as galiñas e había 7.000. Porque eran 7.000, ellas nos asustaban. Unhas galiñas sacan huevos moi grandes. Fomos ao Pino a facer unha ruta que era un moinho da pena. Estuvemos por ali e ali estuvemos castelear mirando un pouco o camiño. Vai moi ben porque ponche todas as rutas que podes facer. Tamén podes mirar mapas e ver as explicacións. Tiña os carteles, tiña listados cos árboles. O vidueiro, o ameneiro e o espiño albar. Si, eu volvería a facer a ruta. Pois fomos ao viveiro. No viveiro enseñarnos moitas plantas que se utilizan para ornamentar. Tiña 35.000 árbores. Tiña árbores de bastantes tipos. Contarnos que tiñan uns árbores que tiñan 7 ou 8 anos e que se iban levar para un parque. Unha salía un tipo. Na maceta. Oh, moi grande. Sí, unha maceta tan grande que eu dormí ali. Collimos cereixas, explicáronnos as árbores que había e plantamos margaritas. ¿Qué ponemos aquí? Además íbamos a queixería, pero íbamos a salir porque aquello olía muy mal. Olía muy mal.
equipo onda os cabalos. Gustaron os cabalos. Parece moi bonito o sitio. O que máis nos gustou foi o establo, o dos cabalos, e o que máis nos interesa a nós. Preparan os cabalos para competicións. Tamén aprendimos a montar unha silla. E cepillámonos. Gustaronme moitos cabalos a min tamén. E a min. E a min. Vamos a ver uns porcos a Grixalba moi grandes. Pois eran grandes, gordos. Comimos chorizos. A salchichón. Tamén tivemos nas ferventas, inda que xa fóramos, que vimos cerca. E tamén había rutas. E ali hai unha ruta de senderismo que está moi ben. Pasa polas ferventas e polo dolmen e por un mosteiro. Que é sobre as rutas do Concello de Touro. Eu descarguei a aplicación, chama-se Touro Turismo. Pois era como un mapa que te enseñaba por onde ia a ruta. Sí, eu volvería a facer a ruta de Unha da Carballo. Porque vemos moitas cousas e aprenderonnos moitas cousas. Na escola de Vila Santar había moitas plantas, había morodos. Había dous invernadoiros, donde plantaban moitas plantas. Verduras e cousas de comer. A min gustoume moito. Na sombra dos árboles. Despois fomos ver galiñas, polo. Galiñas, pitos, cabras... Ovellas. A mí lo que me gustó fue esa ovella. Después haremos plantas. Haremos plantas de varios tipos. Me gustó mucho porque, bueno, yo no conocía mucho las cosas que vimos. Esta peza documental procura amosar a nenos e maiores o traballo e esforzo de moita xente por revitalizar o rural, mirando cara adiante cun esperanza, tentando deixar un relevo digno do noso patrimonio, cultura e estilo de vida.
Dendo Grupo de Desenvolvemento Rural Ulla Tambre Mandeo, queremos agradecerles a todos los nenos e nenas a su colaboración desinteresada en este vídeo. Agardamos que a su participación visitando las iniciativas Líder 2007-2013 fomente a su implicación no desenvolvemento do territorio. En definitiva, para que coñezan y valoren ainda más el lugar no que viven e as personas emprendedoras e loitadoras coas que o comparten. Porque no rural decides ti. GDR UTM, Grupo de Desenvolvimiento Rural Ullatambre Mandeo.